Eu, cando chegou a lavadora á miña casa, xa eu estaba casada, e xa tiña os fillos, xa tiña os 2 fillos. Xa tiña os 2 fillos, cando chegou a primeira lavadora. Sí, señor, sí que tiña. Pois a miña casa chegou cando eu, espérate, cando eu tiña 30 despois de morrer meu pai, despois dábame pena que miña nai fora a lavar o río. Pois habrá 35 anos. Cando eu era nena, na nosa casa tardou en vir a lavadora, como moitas outras cousas, e os sábados tocaba zafarrancho de combate, entón montábanse as tinas no carretillo e íbase ao río a lavar, vale? E no río todas as que lavaban eran mulleres, non había ningún home. Entón era un sálvame de luz aquel ou un salsa rosa, era, bueno, no lavadeiro se resolvían moitas cousas, sempre amigablemente, salvo excepcións que tamén as había, non? Historias do río, iso, bueno, que bueno pasamos, cantábamos tamén o frío que se pasaba no inverno. Eu recordo, mira, collía o carretillo da roupa toda. Bueno, xa con todo iso, cando empecé, xa de pequenos, bueno, collíamos a roupa na cabeza, collíamos a tina e un caldeiro na man, e la íbamos, lavábamos, a roupiña blanca deixábamos ao clareo, Sí. e a veces a mí non me daba tempo a lavar a de color e máis a blanca. Entón, deixaba de color un remollo, lavaba a primeira blanca, botaba o clareo, marchaba a comer, viña de volta, a veces ainda lavaba algunha, ainda xa levaba a tina xa con algunha roupa, para a outra ainda quedaba ali. E xa vir de volta, había que botar de agua a roupa que estaba no clareo, e lavar o resto que quedaba ali de color, e despois coller a blanca, volver outra vez a pasar, e torcela, e viña, e cargadas como botábamos o día, que botaba o día na verba. Claro, o que pasa que a veces... Eu éramos tantos que botaba o día. Claro, a veces, a min, por exemplo, eu non iba vamos, a ver, a min gustaba ir, pero tamén me gustaba ir para atender ao que falaban as mulleres. Sí, porque a xente fala, as mulleres maiores. E dicía, falar outra que hai roupa clarío. O río de Dalida, o que está ao lado da Cultural, aquel pilón íbamos a lavar, entón os sábados pola mañán ali había un ambiente que te cagas, tío, todas as mulleres. E fíxate, me quero acordar dun detalle, eu xa non era unha nena pequena, pois igual xa tiña 13 anos ou así, e Esther da ida presa, tamén viña a lavar as súas cousas, bueno, viña para o río tamén, e lavábase na parte de abaixo a roupa oscura, e despois na parte de arriba se iba a lavar a roupa blanca, non? Para que non se emporconara ca roupa oscura. Bueno, a veces había debate por eso, non? Porque había algunha que lavaba roupa oscura arriba e... iso lavas abaixo porque arriba para roupa blanca e tal e cual, non? Si, nós éramos roupa clarío, os rapaces eran roupa, verdad? Cortas de roupa clarío. Non, si, anda a luna por aí, non sei que. Nós, pues, pero nós non éramos tontas, eu polo menos non era paro. Pero si, Claro, anda a íbamos luna, para atender. vai a luna para arriba, non sei que, non? Cambiaban de tema cando nos miraban, non? E xa, vale. E cantar, tamén cantamos. Bueno, a veces puñamos a cantar. Pero enterabaste de todo, mira, non sabes que lle pasou aquela disque, entón dicía miña nai, disque sei que aparece. Ali, a verdade, os xismos directes, quen estaba preñada, quen andaba con mozo, quen o home tal, o home... Bueno, aquilo era un... Chamado O da presa. O da presa. É porque aí había un muiño da presa. Era O muiño da ida aí. da señora Carmen. Sí. E así, bueno, As así. hechas de clochas brillaban. De tan plantiñas que estaban. Porque se lle facía con lejía e aquela... Daquela non había lejía, había polvos blancos. Había polvos de sosa. Bueno, había polvos como de sonce, facíase como aquel e botaba Se hacía como lejía. como se fuera lejía. Igual que lejía non había botella, E pero como non había tinas, iban a viejo coas cestas. Pero me quero acordar de un día que chegou Esther co seu carretillo e ca súa tina tal, e empezou a seleccionar a roupa e a poñela así a remollo no deterxente, e nisto quedase mirando pa unha prenda e dice: me cago na madre que o pariu. Que pasou, Esther? Lle pregunta unha. Este meu fillo cando chegue a casa vou no matar, porque lle dicen: a próxima vez que me firmes o calzoncillo vas ti ao río a lavalo. E o cabrón que me fixo?
colleu o calzoncillo e firmoulle Ramón con bolígrafo o rotulador. Entón, mira, se pasaba ben naquel pilón os sábados pola mañá.